Desplantes, interrupcións, trabas, provocacións, faltas de respeto. E sabes por que cho digo? Porque estou nunha escola. Todos os días da miña vida nunha escola. Está falando de Pontareas, non? Gracias, podo continuar. Evidentemente a alcaldesa non lle gustan estes temas, non lle gusta porque a súa ideología neoliberal, a súa costumbre de utilizar os recursos públicos para beneficios propios e para beneficio dos amigotes, pois evidentemente isto lle trae... Podo falar ou non? Podo? Podo continuar? Pero vamos a donde estábamos, que é sobre a educación. Para inquietar que acaba de salir dunhas eleccións. Vale, podo continuar, verdad? Eu lle rogaría que os vosos concelleiros, pois, home, se me queren responder, que abren o micro e respondan, que non hai ningún problema. Evidentemente é un tema que vos pon incómodos, porque sabedes perfectamente que se vos acaba o chiringuito. Vas a permitir que... Non pasa nada, non pasa nada. Si fal... Podo continuar. Sí, esa diferencia entre vos e nós. Mire, señor Ucha, non o admito. Es que non admito ese ataque. Isto é o que sucede cando intentamos exercer de forma democrática a nosa responsabilidade como representantes do povo. O 99, mellor dito. O 99% da ciudadanía se esforza moitísimo. A diferencia... Podo continuar, non? Vale. Esta non é unha situación illada. Converteuse nunha práctica habitual, unha estrategia para desviar a atención e evitar falar de temas que son incómodos para o goberno. E porque a liberdade de expresión e a liberdade de movilización é un dereito básico. Parece que o concelleiro Suso quere falar, pero nunca colle o micro. Me responde a todo, pero nunca colle o micro. Me encanta provocar, sí, iso é verdade. No. Vale. Eu intento ser educado, de verdade, que prometo que intento ser educado. Ás veces igual é difícil, pero intento ser educado e teño respeto polas persoas que se sentan en fronte e incluso teño respeto intelectual por algunhas das que se collen en fronte, pero estar respondendo todo o rato sin coller nunca o micro é curioso. Os nosos argumentos e contraargumentos, lonxe de ser escoitados, son recibidos con actitudes impropias da seriedade que exixe unha corporación que representa a veciñanza de Pontareas. Por moi alteradas que vos poñades, non vades a ter a razón. A razón se argumenta. E se queredes argumentar, argumentamos, pero se argumenta con rigor e con ideoloxía. Algúns deben de considerar os plenos como un simple trámite incómodo para poder gobernar. Eso é o que nos diferencia. Que nesa bancada hai concelleiros hoxe que non saben os puntos da orde do día. Esa é a diferencia. Esa é a diferencia. Que nós vimos aquí porque representamos 818 persoas e temos o respeto a esas 818 persoas de presentarnos cun programa político, de defender ese programa político e defender esas ideas. Por moito que a eles non lle interese, trataremos de non entrar no seu xogo. Por todos os ataques e persoais que queirades dar contra este concelleiro, esta forza política seguirá en pé. Seguirá en pé porque esta forza política se sustenta nos dereitos da xente común, nos dereitos dos servizos públicos. Seguiremos defendendo os nosos principios, argumentando con rigor e seriedade. Non permitiremos que as provocacións e as faltas de respeto silencien as nosas mensaxes e banalicen a democracia. Podedes terxiversar, podedes gritar, podedes cortarnos todas as veces que queirades, podedes decir que somos os maleducados, podedes decir, porque cada vez que decimos algo que non vos gusta, somos os maleducados. Cada vez que falamos de chiringuitos, somos os maleducados. Cada vez que pomos os puntos sobre as is, somos os maleducados. A diferencia é que nós temos que estar aguantando as caras, os xestos de guillotina, as cortas, as que nos cortan. Eu non cortei a nadie, sin embargo me cortaron como 7 veces. Esa é a diferenza. Esa é a diferenza. Que nos falamos con argumentos, que nos falamos con rigor, que nos falamos de ideoloxía. E esa diferenza vamos a seguir traballando por moi maleducadas que sexades con nós, por moito que alteredes a voz, por moito que nos insultedes, por moito que nos ataquedes. Seguiremos defendendo os servizos públicos, porque é a nosa forma de existir, a única forma de existir.